Aquí nesta casa do Vilariño naceu no 1914 Xosé María Díaz Castro, aquí ao pé da Serra de Montouto, que separa as provincias da Coruña e Lugo. O neno Pepe, como lle chamaban, criouse nun ambiente con un certo nivel cultural. O ser unha familia acomodada permitío. Aquí chegaban xornais, que era unha extrañeza naquel tempo, só aquí e na casa retoral do Crego. Tamén había ese ambiente culto de ter algúns libros e algunhas posibilidades de ler. O seu pai tamén desenvolvía o labor de coordinar o sindicato católico de agricultores que naquel momento había aquí na parroquia dos Vilares. Era un momento de pulo destas sociedades agrarias na nosa Galiza interior. Esta paisaxe na que naceu, na que viu a luz primeira o poeta, sería fundamental na súa obra. Non se pode comprender o seu universo poético, lírico, se non fose así. De feito é o que lle dá esa calidade, esa carga de lirismo emocional que ten a poesía de Díaz Castro, porque ele é un ser auténtico que transmite o que viviu sempre. Para el, como para algún escritor, esta patria da súa infancia é tamén o leito da súa obra. Xosé María Díaz Castro pasou 8 cursos aquí, cursando 3 anos de latín e humanidades, 3 de filosofía e 2 de teoloxía, interrompindo o terceiro curso xa de teoloxía que iniciaba en 1936 e que reanudaría despois da Guerra Civil, pero que xa non chegou a rematar, xa que en decembro de 1939 foi cando abandonou definitivamente o seminario de Monte. Díaz Castro deixou, entre a documentación do seu legado, 2 poemarios inéditos de preguerra. Un deles titulado Follas Verdes, que escribiu no ano 1934, e un segundo libro de versos, mellor caderno de versos, titulado Follas ao aire, do ano 35. Fernández del Riego publica Escolma de Poesía Galega, que é unha antoloxía, o tomo cuarto dos contemporáneos. Ali incluye a poesía de Díaz Castro. Boa parte da poesía en galego de Díaz Castro que estaba dispersa por revistas. Causou un impacto formidable entre os leitores desa obra. Entre todos os poetas novos e os leitores de poesía da miña xeración, un impacto impresionante. Concretamente o poema Penélope convertiuse nunha especie de texto de veneración, non? Todos o sabemos de memoria. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus sonos non se move. A esperanza nos teus ollos espreguiza. Aran os bois e chove. Un bruar de navíos moi lonxanos che estrollo o sono mol como unha uva. Pero ti envolveste en sabas de 1000 anos e en soños volves escoitar a chuva. Traerán os camiños algún día a xente que levaron, Deus é o mesmo. Sulco vai, sulco ven, Xesús María, e toda cousa ha de pagar seu dezmo. Desorballando os prados como sono, o tempo vai, de parga a pastoriza. Vais enredando sulco a sulco o outono. Un paso adiante e outro atrás, Galiza. Despois todos eses poemas dispersos que se concentraron na Escolma no 55, despois incrementáronse con algúns, non demasiados máis, e dieron lugar ao libro Nimbos.
foi nunha visita que lle fixeron a Manuel María a Monforte cando me falou del e da súa poesía. Eu sentín certa vergoña polo meu desconocemento. En canto cheguei a Euskal Herria, escribínlle á Editorial Nacional para conseguir o libro. Foi despois cando en 1985 Manuel María leu o pregón do Festival de Pardiñas e tuve a ocasión de conocelo. A partir daquela trabamos unha fonda amistade. Era un home descoñecido para os veciños, tamén para a vila, para as institucións, mesmo para os centros de ensino, e principiamos unha loita ata aquela homenaxe que lle fixemos no 87, unha loita por dala a coñecer. Ele estaba moi ilusionado por vela rematada, e eu tamén porque a vira, pero a súa morte tronzounos esa ilusión. É moi difícil de precisar cales son as influencias estranxeiras. As españolas sí, pero as de outros lugares non, entre outras cosas porque Díaz Castro leía e falaba tamén prácticamente todas as linguas de Europa. Eu topo a veces en ecos en Díaz Castro de Montale, de Quasimodo, dos grandes poetas italianos do século XX, pero parome aí con prudencia, porque leo moito máis do que lín eu e en máis linguas. Faigo miñas as palabras de Alfonso Blanco Torrado cando di que Díaz Castro traballou as palabras o mesmo que os canteiros, que os escultores traballan a pedra de Parga. En Díaz Castro aprecias un fondo sentimento de pertenza á patria, á terra, a unha patria que é a patria dos labradores, non? Hai un momento en que en algún poema fai unha imaxe prodixiosa de un papo rubio que no medio do inverno caroal, co frío, vai a collerse á porta dun labrego. No fondo estamos falando da cotidianeidade, desa liña de continuidade case que intemporal da esencia do humano que se revela pois precisamente nesas cousas máis insospeitadas, máis delicadas, máis efémeras, pero polo mesmo máis fondas e máis perennes, non? Se é que o poema é só un nimbo de luz que os ollos cegos póñenlles ás cousas soñadas ou amadas nas tebras, as cousas que xa foron e se foron, prosiguen sendo e non se van xa máis, as sombras que, xogando cos meus ollos, a miña vida en lumes enxeriron. Eu deixo aquí os nimbos, como cinza, rosas que onte encheron de perfume, mundo, morto xove, de algún soño.